Empezamos co atranque, empezar a pasar, porfa. Arranca en general a donde crees que ides. Para entrar en San Xulián tens que explicar a que vides. Somos general Luis Vázquez e veño aquí cas miñas tropas. Só quero pasar aquí ao campo. Vamos a as nosas coplas. Eso tiñas que avisalo. Antes hai que ter permiso. Para entrar nas miñas terras hai que vir con previo aviso. Vimos en son de paz. Llegamos de Paradela. Vamos tan solo a cantar. Non temos ganas de guerra. Se non queredes loitar, porque vindes con espadas, explicadillo esta xente, porque aquí non saben nada. Primeiro imos cantar cos nosos fermosos coros e logo imos dar os atranques que serán do gusto de todos. Agardo que sexa así, non veñas buscando liorta. Defenderei San Julián, que eu vivo nesta parroquia. Eu quero o mesmo que ti, non me quero batir al suelo. Veño aquí para o carnaval, para que goce todo o pueblo. Pasando cas túas tropas e realiza o teu traballo. O rematar vin da cantina e tomaremos ali algo. Pasamos co teu permiso, atendamos a invitación, brindaremos por todos vos, mas tamén pola comisión. Que pagas ti? Eu non necesito presentación. Non é a primeira vez que veño. E todos os presentes saben que son o bisneto do carteiro. Voume presentar, señores. Somos General Nicolás, bisneto de Rivera, o que viva ali en Quinta. Para ser o primeiro ano, ves picando un pouco alto. Non sei onde te vas metido. Para avisar un alto
fillo pequeno do encargado general. Ese encargado do que falas eche Andrei, meu irmán, pero somos moi diferentes, eu non che son tan paspán. Tan paspán non che é, que xa fixo outro neno a chetar contento alcalde, así logo levanto o censo. E tampouco te quedas atrás, que tú veches unha meniña, po vello que te ves, ainda che funciona, gaitiña. Que entenderás ti de jaitas, que aínda eres un mocoso, desa rapaza cansada, andas detrás dela como un baboso. Ten contenta que a teño, sonche un rapaz ben majo, tuve en bollo a escoller, fun a buscar a Santiago. Dixo un paxariño que traballaba só pasalo forte. Ten cuidado, rapaz, eche un sitio de mala morte. Ali estou como a Dios, pouco teño que traballar, ata descanso po bocadillo e teño cartos para gastar. Así calquera vive. Eu sigo che de agricultor, sementando e labrando, xa me cheira tanto trator. O que cheira non é o trator, é o purín que botades, aínda que pase todo o día, é moito que apestades. Que carallo sabrás ti do que cheiro ou deixo de cheirar? Preocúpate dos teus asuntos, ter moito que rascar. Se caliaches cun veciño pola camiña dunha leira, non chegastes ás mans, pero armastes unha boa feira. Ten colloso o asunto, quería pasar por ali as bestas, ao final baixou a orella, eso pasoulle por laretas. Enseñoulle teus ogros planos de que por ali non había camiño, se non se mete o alcalde, hinchadenlle os fuciños. Chegou hasta pisar o millo, e hasta aí podíamos chegar. Xa lle vou dicir a casa, mira que vou vas ter que pagar. Eche cousa de parvos, hai que mirar ben os planos da concentración antes de faltar ao respeto a querer al malo follón. Non se podía así pola vida, nese entorno tan chuliño. Hai que mirar ben as cousas antes de meterse cun veciño. Despidámonos, compañeiro, vamos ata a comisión, que todos estes problemas teñen fácil solución. Hasta logo, xentiña toda, e hasta o ano que ven. Estes son che cousas do Antroido, non quixemos ofender a ninguén. Toca aí. Que pase un cliente. Boas noites aos presentes. Son o General Adrián. Este ano tocou mediante o pequerrecho do meu irmán. Boas noites, irmãncillos. Eu tamén vou saludar. Xa era hora de que nos tocara os dos xuntos traballar. Non me fales de traballo, que eso é boa mentira, que non doblaches o lombo en toda a túa puta vida. Eu seiche vivir do conto, e sin me ter que esforzar, xa é todo diante túa para o paso a ti cortar. O paso xa mo cortaron na leiriña do Ribeiro, que veu ali Marcos a meter o peteiro. E como que me tirabas, e querías ter a razón,
Tivo que vir aquí o alcalde a zanjar a discusión. Por 4 espigas de millo. Vaya problemón. Se chegas a nosas asleiras. Menuda revolución. Con justa monte justo. Mira que quedó duende. Que pa falar de Dios leva todo o día co cuquente. Nin caben nos carnavales, ainda que lle rojes 100 veces, pero este ano o tranque xa tiña feito hai 3 meses. Lle valer a pena pa aparcábalo todo o día, que pena me dan algúns, teñen unha vida moi aburrida. Vamos a cambiar de tema e a falar do importante, como as vacas en colexo que andan pola carretera adiante. Eso pasou outro día, alguén matou unha amarela, fixo como nos arai que chocou en paralela. Eso foi o do leiteiro, que sempre anda no medio, e cando ela quixo frenar, a cousa xa non tiña remedio. En que me diste, compañeiro, mira pa calquera esquina, que temos a aldea chea de niños de velutina. E como xa che son poucas, era o que nos faltaba, que viñeran estos tranos de avispas na carallada. Pois a ver si dende o concello veñen esto a remediar, que son los acordan de los cabros hai que ir a votar. Son che todos sonrisiñas e poñen moi boa cara cando di que non temos sitio e non se pode facer nada. Pois que compren un terreo e o menos que poden facer, que as nosas masas comuns ben se apuraron a vender. A estación de Santa Cruz non reparan en diñeiro, solo entre a locomotora gastaron 100.000 euros. Restaurada de alquiler, poñen todo en condición, gastando en tonterías, xa estamos a tos collóns. As tos collóns estaba Alfredo que a comisión, menos mal que os de Paredela se lle deron as vacacións. A ver como acaba a cousa, acordarte ti, compañeiro, creo que son moitos galos a mandar do galiñeiro. Poden levantar a cresta, enseñar ben as plumiñas, pero neste galiñeiro creo que mandan as galiñas. Pois como xento solteiro, eu caselo a baixar, a ver se hai algunha poliña a que voi a jalear. A donde crees que vas con eses pantalóns pitillos? Dime como te vas a apañar si te apretan os juevecillos. Como se nota, irmancillo, que Jessica xa te encantó, que xa ti non tes estilo, nin chulería, nin tes flow. Pa ligar contigo, Danieliño, ten que ser unha moi rara, tes que buscar, irmanciño, unha que non teña ollos na cara. Non che hai feos nin guapos, solo cubatas de menos, ti deixame de brillos e hasta lunes non nos vemos. Pois vámonos despedindo, hoxe estes carnavales, e como digo Zorrilla, hai que ser legales. Pero ¿a dónde vas, Luis? No veñas tan apurado, que chegaches a fibra, esto non é calquer lado. Boas noites, Adrián, non me veñas ti xa tan bravo, que para subir por fibra paso co coche apretado. Na casa non paras moito, eso xa mo contaron. Molestaste os animais que ten o veciño do lado. A
que como siga jodendo os coreanos, terminaremos nunha guerra. Os emigrantes tenos contentos, chamándoles países de merda, que doy a cabeza descansada despois de semejante perla. Deixemos agora o de fora e miremos para a parroquia, que aquí tamén hai bastante. Vamos a dar unha volta. O aglomerado na cuneta taparon a auga en Fibra. Ahora se atasca goma, xa volverán para picar. Andan abrindo as cunetas, a ver se as faltan as pistas, que para esquivar os buratos temos que ser uns artistas. Arreglaron a carretera, a ponte xa está rematada. O carallo ali en Corexo, se te espetas cunha vaca. No aparcadero de aí puxeron línea continua, e si tiras cara a Santiago xa tes multa si te pilla. E aí non tes problema, que tiras cara a San Pedro. Xa espera Moncho e Vitoria que lle traías outro neto. Terás que empezar ti primeiro, que ve que foches de valente, o excusa de estudar farmacia, buscaches picar o quente. Pa facer o traballo hai que ser espabilado, que ti de tu barrio audio asiento de solombo escarallado. Cala a boca, papá, hostias, que a espalda teño arranxada, xo chego a poe moi formal, e a sogra teño encantada. Demos logo a despedida e para o ano voltaremos. Ahora imos pra cantina, que xa ben o merecemos. Ata o ano, compañeiro, que voltaremos a loitar nos altos do carnaval pa facervos disfrutar. Moitas gracias, señores, por nos vir a escoitar. Damos paso aos seguintes, que son os que van cerrar. Vamos, señores, digan conmigo una voz. Bien, señorito José Luis Vázquez Peña, Luis Vázquez Peña, acompañado en su novia y familia, como generalísimo de estos carnavales, como natural y residente en esta parroquia. Y a toda la gente que la acompaña, mira y rodea. Atención, señores, digan todos conmigo una voz. Vive el señorito Adrián Caraván Castro en compañía de su novia y futura esposa y toda su demás familia, como natural de San Julián de Sales y residente en Omilladoiro. ¡Viva! ¡Viva la gente que la acompaña, mira y rodea! ¡Viva! ¡Viva la gente en su mayor aprecio! Moi boas noites a todos, benvidos ao carnaval. Son Alberto de Paradela, un excelente general. Boas noites, compañeiro, chulería non che falta, porque ester na comisión aquí non gobernar nada. Touche na comisión porque vivo en Paradela, e como nos tocou este ano, houve que botar Mandela. Aldea grande que sodes, ainda te has de queixar, andades como os piollos detrás da barra a despachar. É unha aldea moi grande, pero poucos queren traballar. Moitos miranche para outro lado e pasan de colaborar. Ainda así ben presumides, sodes moi pesadín. Carbón para o domingo a mañá, esta madre millor que este sí. Nós somos innovadores, gustanos moito traballar, pero viches o día da polada, non viches a reventar. Os coros estaban dos, pero de picantor non tiñan nada. E pouco debiste ganar, que a conta xa pasastes cobrar. Así quedamos tranquilos.
As orquestas serían vos, pero pouca xente tu vestes. Os trailers non vos viraban, e hasta unha cuneta nova fixeste. Os árboles hai que cortalos, que estorba máis co carallo. O ser o día de Reis, moitos veciños faltaron. Xa se sabe que ese día hai que ir cediño pa cama. Eso ben o sabes ti, xa te imagino co pijama. Tamén te imagineo a ti, con tractorada por ser rude. Andas a toda hostia, ainda has de caer no sudre. Estate tranquiliño, Alberto, que a discutir non me ganas. É hora de ir marchando, que xa che me doen as cachas. Aquí rematamos xa, non se ofenda ningún vecino. Son cosas do carnaval e sin maldad decimos. Baixemos xa dos cabalos e... Despidámonos desta xente, con nosos correos de generais, comparsas. Atención, señores, digan todos conmigo una voz. ¡Viva la columna sonante, volante y brillante de San Julián de Sales! ¡Viva! ¡Viva toda la gente que la mira, acompaña y rodea! ¡Viva! Vuelvo y repito, ¡viva todos nuestros coros, correos y generales! ¡Viva! ¡Viva Comisión de Parada! ¡Viva! ¡Astano! Atención, señores, digan todos conmigo una voz. ¡Viva el señor Don Óscar Andrei Álvarez, máximo especialista en todo tipo de derroces, labrados, fresados y derivados, natural de esta parroquia y residente en el Milladoiro! ¡Viva! ¡Viva la gente que la acompaña, mira y rodea! ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Vuelvo y repito! ¡Viva el señor don Alberto Vázquez Costa, como natural de San Verísimo de Sergude, es residente en San Julián de Sales! ¡Viva toda la gente que le mira, acompaña y rodea! ¡Viva toda su familia! Señor, espero que un pasado voi ben. Un saúdo para todos e hasta o ano que ven. Pero non olviden todos, viva el Entroido de San Xián! No, que vaya más tranquilo tu caballo. Por menos en